do toque, a posesión e a chegada. En fronte, un Villarreal que tomou moi en serio a eliminatoria. A derrota do Barcelona ante o Sevilla afilou a ambición dos conxuntos que continúan no torneo, que ven máis aberta a posibilidade do éxito final. Os 11 minutos os castellonencos golpearon con dureza. Un pase en profundidade de Cani foi rematado por Rossi ao fondo da portería de Joel. Espléndida asistencia de Cani pro desmarque do italiano. Multiplicáronse as dúbidas no cadro vigués, que vía como unha xornada máis o seu bo fútbol non era premiado. Puido ser peor, porque Turienzo anuloulle este gol a Llorente por un fora de xogo máis que axustado. Tras o susto, soubose refacelo o Celta e converteu unha mala nova nun inesperado regalo de Reis, porque a lesión de Iago Aspas propiciou a entrada do criticado Arturo, e foi o brasileiro quen empatou o encontro a aproveitar unha falta executada magistralmente por Trasorras. Arturo elevouse por riba da defensa amarela e bateu a Diego López. Atopou o camiño do gol o Celta e ata o final dominou o encontro, pero como sempre faltoulle gol. Arturo correu, pelexou e tentouno, pero non está o brasileiro para meter 2 goles no mesmo encontro. E por aí se lle acababan as esperanzas a este Celta inzado de canteiráns, que desartellou o equipo que puxo en apuros o Barça e que apenas chegou na segunda metade ás inmediacións da portería de Joel. Todo queda agora pendente do que aconteza no Madrigal a vindeira semana, pero os vigueses volveron demostrar estar tan sobrados de fútbol como a faltos de gol. ¿Se puede soñar? Sí, ¿por qué no? Creo que hoy demostramos que podemos dar la cara contra un equipo grande. ¿Por qué no ganar allá en Villarreal, ¿no? Vamos a luchar y esto quedan 90 minutos y los 90 minutos por lo menos van a sufrir ellos, ¿no? Un equipo que no necesita mucho para hacerte un gol como ha pasado hoy y que las cosas están difíciles para nosotros, pero lo vamos a pelear hasta el último